Boiro vestirase dos 2000 o vindeiro sábado. A 12ª edición do Maio Vintage Market chega mellor que nunca, con máis de 70 postos de venta e unhas expectativas de ata 3000 asistentes. Comeza a contratarse en Boiro para unha das datas máis agardadas do calendario cultural. O Maio Vintage Market celebra o seu 12º aniversario coa moda dos anos 2000 como temática central. Un evento no que participarán ata 70 comercios e no que se espera unha asistencia dunhas 3000 persoas ao longo de toda a xornada. A 12ª edición xa do Maio Vintage Market é unha das actividades dos eventos máis consolidados e máis chamativos dos que facemos no calendario anual de cultura en Boiro. É unha actividade moi consolidada, como digo, tanto é así que superou o COVID. O ano do COVID fixemos unha edición virtual na que se promoveu ou se instou a consumir local xa en aquel momento, e do que se trata dunha festa de primavera que mostra da viveza que ten Boiro. Boiro ten unha viveza enorme en moitos sentidos, no sentido comercial, no sentido cultural, no sentido social, tamén no deportivo, noutros eidos, e esta festa creo que é, como outros momentos do ano, donde vemos que Boiro é un pobo moi vivo, moi dinámico. Nos calculamos que máis de 3000 persoas se moven ao redor da Rúa Peonil e de outros lugares, pero sobre todo ao redor da Rúa Peonil ese día. O Maio Vintage Market organizano a Asociación Criaturas e o Concello de Boiro coa colaboración da Asociación Boirense de Empresas, que agarda dinamizar ademais o comercio da vila con actividade tan seguida como esta. Os eventos máis importantes que hai agora en Boiro, unha das festas máis participativas, dos eventos máis concurridos. Isto, a verdade, que empezou sendo un evento moi pequeno, un spring market con amigos, e que hoxe estemos aquí dicindo que cumplimos 12 anos, a verdade que é para estar cheos de ledicia. Primavera, maios, comercio local, música, arte, creatividade, cultura e veciñanza, eso é o que é o Maio Vintage, convertido nunha festa, na que invitamos e animamos a que toda a participación da xente de Boiro e dos arredores pois veñan o 3 de maio a disfrutar con nós, que se caractericen. Este ano pois a festa vai un pouquiño nos anos 2000, nos 90, 2000. No mercado participarán preto de 70 comerciantes, tendo que desbozar o Concello a proposta de aproximadamente 20 postos ao non poder darlles cabida no espazo. Hubo alrededor de 90 solicitudes, pero finalmente por espacio e ubicación da rúa vai haber alrededor de 70-75 postos. Eso que a xente se interese para vir a participar no que é o Maio Vintage, creo que é algo que é importante de destacar, porque demostra que o traballo feito en principio pola Asociación Criaturas, que é a que creou este evento e despois que foi medrando en colaboracións tamén a Asociación de Empresarios e o Concello de Boiro, pois eso indica que hai un bo traballo e unha boa disposición detrás de todo este evento. Agárdase que pola Rúa Peonil e as máis próximas a ela pasen entre 3000 e 4000 persoas nunha das actividades máis agardadas polos boirenses. 3000 e 4000 persoas pasan polo noso Concello este ano, e ademais hai asociacións como pode ser Ámbar ou Amicos, ou mismo o grupo de voluntariado Turbina, que tamén participa en este evento e que creo que hai que destacar, porque xa levan uns cuantos anos participando e o fai aínda máis grande, esa inclusión que tamén está dentro da festa e hai que suliñar. Despois hai música, diversión, bailes. Creo que, como ben dixo Alberto, é unha festa en familia, que tamén é importante recalcar. É unha festa na que pode participar todo o mundo, desde os máis cativos hasta a xente máis maior,